Estamos hoxe aquí en Carballo con Rubén Lorenzo Gómez, portavoz do Grupo Municipal Popular Carballés, aquí neste concello, con quen imos falar sobre temas referidos a esta vila nunha conversa informal, unha conversa relaxada que nos permita coñecer as súas inquedanzas, as súas demandas e, por que non, os seus desexos de cara ao futuro máis inmediato de Carballo. Moi bo día. Ola, moi bo día. Parece que a actualidade chama a comezar esta pequena entrevista comentando a recente xubilación do alcalde de Vencio Ferrero, que xa cando cumpriu os 70 xubilouse como mestre e fai unhas semanas deixaba a alcaldía de Carballo tras nada máis e nada menos que 22 anos ao mando. Esperaba Rubén Lorenzo esta retirada? Era algo comentado na rúa? Como interpreta vostede que o alcalde deixase o mando xusto neste momento, case ano e medio, non? Antes das municipais do 27. Bueno, é algo que se levaba falando moito tempo, non? Nos últimos anos en Carballo, na política carballesa, de cando chegaría o momento da retirada de Vencio, do alcalde referente, non? Que temos en Carballo, como ti ben dixeches, de hai 22 anos. Nós na campaña do ano 2023 xa lanzábamos ao aire esa pregunta, non? Si a Vencio se estaba presentando para 4 anos ou si en algún momento iba a suspender o mandato e iba a dar o relevo no medio da carreira, por decirlo de algún xeito. Bueno, nos sospeitábamos que isto iba a pasar, pero nós temos que valorar como algo, unha decisión interna do partido do BNG, unha decisión que nós non podemos facer outra cousa que respetar e agradecer en este caso a quen foi o alcalde de Carballo durante 22 anos e a quen dedicou máis de 40 anos de servizo aos carballeses, primeiro dende a oposición e despois dende a alcaldía de Carballo. Non? Agradecímolo no pleno de cese, de despedida, e eu creo que hai que ser elegante, hai que saber despedir a xente, sobre todo cando houve xente que o que fixo foi traballar por e para Carballo. Podemos estar máis de acordo ou menos de acordo coa súa xestión, pero cumpría despedilo dun xeito elegante e institucional. Así o fixemos e agora esperamos que a decisión que tomou o goberno do BNG sexa unha boa nova para os carballeses. E afondando no panorama que queda configurado tras a renuncia do señor Ferrero, como ve o voceiro popular o futuro inmediato do Concello? Que horizonte se lle abre ao Partido Popular de Carballo de cara ás vindeiras municipais que van a ser no 27, non? Sentes máis presión, menos presión? Que cambia este panorama? Bueno, é evidente, non? É evidente que hai un cambio, é evidente que se abre un novo escenario na política carballesa e, bueno, nos o que vamos a facer e o que esperamos é que Carballo non se resinta deste cambio, primeiro, que non sexa un problema para os carballeses e as carballesas, porque dentro do Partido Popular nós sempre vamos a velar polos intereses dos carballeses e da nosa vila, e segundo, traballar. Isto que nos fai é dar un impulso para traballar e para intentar acadar o mesmo obxectivo que tiñamos no ano 2023, que non é outro que darlle unha alternativa aos carballeses, que os carballeses vexan en nós un partido de goberno, un partido que poida levar a Carballo a donde merece e a donde nós consideramos que debe estar, que é a ser o referente e a cabeceira da comarca de Bergantiños, que nós consideramos, e así o dixemos en campaña e o levamos dicindo dende que eu estou á cabeza deste proxecto do Partido Popular, que Carballo perdeu moito protagonismo e perdeu esa condición de cabeceira de comarca que considero que debe de recuperar, non? Ese esplendor que tiña Carballo e aproveitar todas as sinerxias cos concellos da nosa comarca, que por outro lado, tamén hai que dicilo, están gobernados todos polo Partido Popular, e considero que iso debe ser unha fortaleza, non? Ter en conta esa fortaleza e traballar todos xuntos para que a nosa comarca vaya para arriba e con Carballo como cabeceira e como, digamos,
máquina deste tren que ten que ser Bergantiños, que debería de ser imparable porque temos moitísimas fortalezas e moitísimos potenciais. Entón, que impresión lle dá a Rubén Lorenzo o novo alcalde, a quen, por certo, Rubén Lorenzo xa coñece polo debate no Parlamento de Galicia, non? Creo, voceiro popular, que comeza un novo proxecto, que vai ser continuismo, ou que simplemente vai ser como un período transición, non? Un período de espera, un período pois que nin chicha nin limona, como se sole decir, que decir, que impresión Bueno, dá eu este cambio? a Daniel Pérez, o novo alcalde, xa o coñecía da nosa infancia, non? O ser de Carballo de toda a vida é o que ten. Coñecémonos todos, é unha vila que é mediana, pero que nos coñecemos todos. El é un pouquiño máis vello que a min, pero máis ou menos coincidíamos, non? Sobre todo porque ambos somos xente vinculada ao deporte de Carballo, e eu xa o coñecía de antes e donde máis tivemos, digamos, desenvoltura na nosa faceta política foi cando os dous chegamos no ano 2020 ao Parlamento de Galicia e aí tivemos oportunidade xa de ver como nos podemos desenvolver nun debate político e eu creo que foron debates intensos, hai que dicilo, porque ambos estábamos ali pelexando polo mesmo, non? Por defender os intereses da comarca de Bergantiños, de distintas ideoloxías políticas, pero eran debates intensos, pero eu creo que dentro do respeto institucional e do respeto persoal que nos temos, evidentemente, e agora máis se cabe, porque eu tamén considero a Daniel o meu alcalde, evidentemente, non? Que expectativas temos? Pois a verdade é que estamos nós tamén un pouco, valga a redundancia, a expectativa, non? Creo que todo Carballo en este momento está un pouco a expectativa de a ver que pasa este ano e medio, e creo que, como decíamos antes, o escenario cambiou e creo que se abre unha oportunidade para nós de insistirlle aos carballeses de que hai outro xeito de facer as cousas. Non? Nadie pode negar que o proxecto de Vencio era un proxecto moi personalista, non hai máis que ver os resultados que temos nós en autonómicas en Xerais, o PP gaña e con unha diferencia ampla en cada cita que hai electoral en Carballo, excepto nas municipais, que había un efecto diferenciador claro que era Evencio Ferrero. Non? Eles tamén o traballaron así, eles tamén foi unha estrategia, facelo moi personalista, e eles agora teñen a presión. Ti preguntabasme agora se eu me sinto máis presionado. Eu creo que quen se ten que sentir presionado é Daniel Pérez, porque teñen a presión de facer unha transición e de que todo siga igual, porque unha das teimas que nos temos e que levamos dicindo máis de 5 anos que eu levo encabezando o proxecto do PP de Carballo é que para o bloque a mellor nova é que non haxa novas. Eles, eu creo que van a intentar este ano e medio que todo siga a súa inercia, que Carballo siga rodando pois un pouco coa inercia do que se fixo nos primeiros anos de mandato do BNG cando estaba en coalición. Eu creo que se fixo moito máis en Carballo cando o BNG non tiña a maioría absoluta e houve un antes e un despois cando o BNG conseguiu a súa maioría absoluta que se deixou ir. Esa inercia que viñan traendo dende os últimos anos creo que se eu teño que opinar é o que me preguntas, creo que vai ser a estrategia de Daniel Pérez. Non? Deixar facer, deixar pasar as cousas e que chegue a cita electoral e aproveitarse desa fortaleza que eles ten. Pero eu non me sinto para nada presionado, creo que quen se ten que sentir presionado é o señor Pérez. E como ve o voceiro popular a súa vila? Mellor dito, non? Como ve e como percibe Carballo Rubén Lorenzo? Tendo en conta que ver é como máis obxectivo, non? É percibir, pois xa connota pois certo xuizo de valor, que evidentemente falando de política ou entre política, na política non está libre de sesgo. Entón, como ve Rubén Lorenzo Carballo e como percibe Carballo xa entrando en valoracións concretas? Como podemos ver Carballo? Pois, como vexo eu? Pois como pode ver calquera, non? Eu falando con moita xente, moitos comentarios que hai, non? De xente que leva anos fora de Carballo e que de repente chega a Carballo e di pois Carballo mellorou.
Evidentemente. Logo de 22 anos e a unha media de aproximadamente 30 millóns de euros de presupuesto anual, algo ten que avanzar unha vila como Carballo, non? Xa non só pola acción de goberno, sino tamén pola inercia que xenera e pola actividade que xeneran as empresas privadas, o aumento de poboación, a concentración da poboación na zona urbana. Evidentemente, hoxe vemos un Carballo digamos, mellor que fai 20 anos, pero mellor dende o punto de vista dos servizos, dende o punto de vista da estética que pode ter Carballo. É certo que había moito que mellorar, as cousas como son, pero tamén hai que ser consciente de que co orzamento que ten Carballo logo de 20 anos, pois evidentemente o BNG non seguiría gobernando se non houbera mellorado un pouco a nosa vila. Nós somos máis ambiciosos, nos consideramos que en estes anos Carballo puido ter aproveitado moitísimo máis o seu tempo e, sobre todo, os seus recursos, non? E aí é onde entra a percepción. Exacto. A percepción miña é precisamente isa, que cada ano que pasa estamos perdendo oportunidades. Eu, dende que eu na miña etapa laboral na empresa privada movíame moito por todo Galicia, non? E eu sempre intentaba ver como iban outros concellos máis ou menos da mesma poboación que Carballo, non? Outras vilas de Galicia. E eu vía que Carballo se iba quedando atrás. Vía unha evolución enorme en outras poboacións, como poden ser Ames, como pode ser Narón, como poden ser calquera outra vila media de Galicia, e, sin embargo, eu vía que Carballo quedaba un pouco rezagada. A miña percepción é que Carballo vai con un freno de man botado e creo que é hora de soltar ese freno de man e aproveitar todo o potencial do motor de Carballo. Dice que cada día máis a sociedade sofre certa desafección, non, respecto da política e dos políticos. Cree Rubén Lorenzo, perdón, que iso é tamén aplicable á política local? Ou pensa que a política máis achegada á veciñanza, non? A política máis cotiá, queda exenta desa realidade? Que pasa en Carballo? Bueno, nadie pode negar que estamos nun momento de polarización, non? Da sociedade. Un momento no que a política nacional está moi polarizada, cada vez máis, pero a min gústame facer unha diferenciación da política nacional e tamén autonómica, que tamén hai quen intenta polarizala cada vez máis e importar o que pasa en Madrid a Galicia, da máis cotiá, non? Da máis cercana á cidadanía. Eu creo que a política local ten un punto máis de, sobre todo, de cercanía, e eu, dende o punto de vista da parte que me toca, de responsabilidade. Entendo perfectamente esa desafección a que te refires na túa pregunta, porque é certo que a xente o que quere é que se lle solucionen os problemas e que nós non estemos nesas leas. Afortunadamente, en Carballo non somos noticia polas leas que temos entre os políticos locais, intentamos ser noticia por propostas en positivo e nós, dende o primeiro momento, intentamos ser respetuosos e institucionais e, sobre todo, tratar con educación o noso oponente por moi opostas que sexan as nosas ideas, que o son. Entendo perfectamente esa polarización, eu intentarei que en Carballo, cando os carballeses e carballesas decidan ir a votar, que un pouco non teñan esa percepción e que se involucren, porque hai que pedirlle á cidadanía que se involucre no voto e, sobre todo, no voto das decisións que se toman que lle afectan máis directamente, non? Bueno, pois seguindo un pouco nesta liña, é vostede optimista cos resultados para a súa formación política nas eleccións do 27? Incluso poderíamos decir, en xeral, para a formación política en xeral, o Partido Popular a nivel municipal, sabemos que incluso ven de gañar os últimos días algunha alcaldía máis. É vostede optimista para a súa formación política a nivel municipal, pero en toda Galicia? E, máis concretamente, en Carballo, a pregunta é: optimismo? Sí, por suposto, non pode ser de outro xeito, senón non estaría onde estou, non? O optimismo que eu che transmito é en base a
digamos, o feedback e a mensaxe que nos transmitiron os carballeses nas anteriores eleccións no ano 2023. O noso partido viña dunha época mala, hai que recoñecelo, estábamos con 4 concelleiros de 21 e a pesar de estar nun concello no que había unha maioría absoluta consolidada na persoa do alcalde que acaba de saír, pois nós conseguimos revertir esa situación de caída que tiña o partido e, digamos, rebotar, non? Houberanos gustado ter un mellor resultado, pero pasar de 4 a 6 concelleiros o que nos di é que hai unha parte de Carballo que viu en nós unha alternativa, por fin, a este goberno que está tan estancado do BNG. De cara ás vindeiras municipais, que son a cita electoral máis inmediata que temos a día de hoxe, xa veremos a ver o que pasa en España, pois eu optimista 100%, evidentemente, non? E máis con esta ventana de oportunidade que se nos abre, porque creo que é o momento de que os carballeses xiren a súa cabeza e vexan cales son as súas posibilidades de voto no ano 27 e aí vamos a traballarnos este ano e medio que queda para que confíen no Partido Popular. Pregunta do millón, non? Pode confirmarnos Rubén Lorenzo que será a cabeza de lista do Partido Popular de Carballo no 27? Bueno, a día de hoxe, evidentemente non o podo confirmar. Eu estou ilusionado e con gañas para volver a presentarme, pero a última palabra ten ao partido. Eu estou a disposición do partido, do que diga o partido. Eu o que quero é ser útil para Carballo ali onde os carballeses e tamén o meu partido consideren, e hai que esperar para dar esa nova. Non? De momento, o meu papel como cabeza de oposición en Carballo, voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular, é traballar e estar aí, e a día de hoxe, evidentemente, a persoa que está máis cerca de ser candidato e a referencia sería eu, pero, insisto, hai que respetar os tempos e ver que decide o meu partido si quere confiar en min. Eu, dende logo, voume deixar a piel ata o día que mo confirmen para alcanzar o obxectivo, que non é outro que gobernar en Carballo. Bueno, pois imos xogar a ese futurible, imos a pensar que Rubén Lorenzo vai encabezando esa lista, en ese ánimo optimista, aínda que prudente, non, de cara ás municipais. Cales son para Rubén Lorenzo as prioridades que colocaría en primeiro lugar se Rubén Lorenzo chegase á alcaldía, non? Que faría Rubén Lorenzo nos primeiros 100 días, que é dos que se fala sempre na política, non? Que faría nos primeiros 100 días Rubén Lorenzo, alcalde de Carballo? Bueno, eu creo que hai que poñer as persoas no centro, eso evidentemente é algo básico para nós, e se me falas de cousas concretas que faría nada máis chegar á alcaldía, pois eu creo que Carballo ten 3 grandes problemas, non? Por unha banda, a mobilidade, o tráfico en Carballo. Calquera que nos visite pode ver o caos que temos de tráfico, sobre todo en horas punta. Habería que facer un novo plan de mobilidade, habería que valorar cambios de sentido nalgúnas rúas, ou incluso valorar outro tipo de medidas que poden gustar máis ou menos, pero que ao final teñen que chegar a bo porto, porque o problema que temos en Carballo coa mobilidade é grave. E calquera que se mova en Carballo en vehículo sabe perfectamente a que me estou referindo, non? É certo que vimos duns anos no que parecía que había unha guerra ao coche no núcleo urbano de Carballo, e nós non estamos para nada de acordo con iso, non? Nós non vivimos nunha gran cidade, nós vivimos nun concello de 32.000 habitantes, no que hai moitas parroquias que están na contorna do noso núcleo urbano, e os servicios onde os teñen é en Carballo, e para desplazarse a Carballo dependen dun coche, e cando veñen a Carballo, pois calquera que me escoite que sea de Carballo sabe perfectamente cal é o problema. Outro gran problema, dende o noso punto de vista, é a iluminación. A iluminación de Carballo, dende o noso punto de vista, é moi deficiente. O sea, nos parece que estamos vivindo na penumbra en algunhas rúas,
e entendemos que hai que facer un balance e un estudo de como mellorar a iluminación nas nosas rúas, non? E despois, eu creo que a outra gran pata é apoiar o noso rural e traballar para as nosas parroquias, non? Eu creo que hai que tamén intentar que as nosas parroquias sexan máis protagonistas porque teñen moito potencial, pero tamén teñen moitas necesidades. E estamos falando de necesidades moi recurrentes que consello parroquial tras consello parroquial estamos vendo que son prácticamente as mesmas. E tamén queremos poñer no centro a xente das parroquias de Carballo. Ben, pois para pechar esta entrevista imos deixar un pouquiño de lado a política, achegarnos un pouquiño sempre vencellado con Carballo, pero un pouquiño a un lado máis persoal, non? Unha faceta máis persoal. Cal diría Rubén Lorenzo que a parte máis, sei que é difícil esta pregunta, pero cal diría Rubén Lorenzo que é a parte máis fermosa de Carballo? Se Rubén Lorenzo tivera que recomendar a alguén de fora que veña a facer unha visita, pois cal sería ese sitio ou eses sitios que dirían non deixes de ir aquí, non? Bueno, evidentemente a nosa costa, o litoral de Carballo é algo fermosísimo e moi valorado, cada vez máis valorado por todos os que nos visitan, non? Temos un espazo natural como é a Lagoa de Baldaio, na parroquia de Lema, que é unha auténtica xoia e creo que hai poucos espazos como ese en toda Galicia. Temos un areal que é o de Razo Baldaio, que é espectacular e que nadie pode vir a Carballo e non visitar, e evidentemente despois o centro da nosa vila, o noso comercio, a nosa gastronomía, evidentemente Carballo ten moitísimo potencial e temos que aproveitalo e temos que saber explicarlle á xente que Carballo ten moitísimas posibilidades para disfrutar del, non? Temos fervenzas, temos sendas, temos natureza, temos espazos deportivos, eu creo que Carballo ten moitos rincóns e seríame moi complicado quedarme con un. Ben, falabas de gastronomía, pois imos a por unha recomendación gastronómica que teña que ver con Carballo, non? Bueno, eu creo que calquera plato ben feito con produto local acompañado polo pan de Carballo. É unha debilidade que teño o pan de Carballo e creo que é, digamos, o que eu máis recomendaría. Pois seguindo un pouco nesa liña, unha festa, un acontecemento especial senlleiro nesta vila? Bueno, a noite de San Xoán, o 23 de xuño pola noite, por ser unha noite máxica, unha noite de meigas, unha noite previa ao día referente do noso patrón. Eu creo que a noite de San Xoán é, digamos, que é o meu recordo e co que eu máis identifico o ambiente de festa da nosa vila. Pois, falando de lembranzas, non? A que cheira, Carballo? Que olor vencellas coa túa infancia aquí en Carballo, non? Ese olor que sempre está presente nos recordos emocionais. Pois mira, falando do pan, eu lembro ir con miña nai moitísimas veces á panadería Maruja. A xente que é de Carballo de verdad sabe perfectamente a que me refiro, non? Entrar naquela panadería, ese olor a fariña, a pan recién cociñado, a empanada, creo que é un dos olores que está aí na miña memoria. E despois tamén hai outros dous olores que me identifican moitísimo con Carballo. Por unha banda, ir pola rúa de Desiderio Varela ou a rúa Colón, ese cheiro ao chocolate de Chocolates Mariño, e tamén o fiuncho, as espadanas, todas esas ervas do San Xoán nos portais, ese 23 de xuño, durante todo o San Xoán, ese olor, eses tres olores serían os que caracterizarían o que eu teño guardado na miña memoria da miña infancia e que a día de hoxe ainda sigo podendo disfrutar afortunadamente. Bueno, pregunta difícil. O fútbol do Bergan ou o básquet do Xiria? É moi difícil elexir, a verdad, posmo complicado. Evidentemente son moi aficionado ao fútbol do Bergan, evidentemente, intento ir a todos os partidos que podo, agora estou intentando levar
cada vez que podo o meu pequeno para ver si se aficiona, pero sí que é certo que o básquet é a miña debilidade, non? Eu son socio fundador da Escola Básquet Xiria, estiven 15 anos de directivo, xogador, entrenador, e evidentemente se me teño que quedar con un, pois quédome co básquet Xiria. Bueno, afeccionado á música, aos festivais, aos sí. concertos, pois hai que preguntar, non? Se Rubén Lorenzo fora alcalde, a que grupo musical ou que intérprete lle gustaría ver tocar nesta vila, en Carballo? Moi difícil elexir. Afortunadamente podo acudir a moitos festivais, encántame a música en directo, pero si teño que elexir un, tamén pensando un pouco na actualidade, pensando en que lle guste ao máximo número de persoas de carballeses posibles, non? E que tamén creo que as festas do San Xoán teñen que recuperar un pouco ese pulo e habería que traer a alguén con nome, non? Con moito tirón. Eu lembrome, un dos meus artistas favoritos a día de hoxe é Leiva, non? E eu lembrome que vai facer agora 20 anos, no ano 2006, Leiva estivo en Carballo, moita xente non se lembrará. Cando tiñan o grupo Pereza, estiveron en Carballo no ano 2006, e eu creo que sería moi bonito que Leiva volvese, pois 20 e pico anos despois, a Carballo. Sei que é algo complexo de acadar, pero tamén creo que a festa de Carballo ten que recuperar un pouco esa potencialidade que ten e non só pensar na festa para os carballeses, que ten que ser o principal, sino tamén pensar en que veña xente de fora a Carballo a disfrutar das nosas festas. E por último, un rasgo de carácter, non, ou de personalidade que defina a idiosincrasia carballesa. Cal é ese rasgo que define o ADN carballés? Bueno, eu teño que decir que somos moi teimudos. Somos moi teimudos para o malo, pero tamén para o bo. Cando algo se nos mete na cabeza, pelexamos e loitamos por eso. E de aí, quizáis, tamén a outra rama que eu creo que nos caracteriza é que somos xente moi emprendedora e moi traballadora, non? Eu lembro de ir por aí e encontrarme carballeses traballando en calquera punto de Galicia. E tamén hai que dicilo, moitos carballeses emigraron a Suíza, a Francia, a Reino Unido, pois cando as cousas estaban complicadas aquí sempre foron a traballar fora, pero iban moito a traballar e moitos fixeron vida ali, outros voltaron, pero eu creo que ser teimudos, ser traballadores e sobre todo emprendedores, non hai nada máis que ver o noso polígono industrial, que hai que decir que está cheo de empresas locais, empresas de Carballo ou da comarca que se instalan no noso polígono. Moi ben, pois xa chegamos ao final. Eu creo que, bueno, queda moi claro que todas as persoas que lean ou escoiten esta entrevista teñen que vir a Carballo. Vamos, está clarísimo que en algún momento incluso a escoitar a Leiva, pois ao mellor por aí pola praia de Razo e a comer un cacho de pan. E dar as gracias a Rubén Lorenzo polo seu tempo, que ademais é pouco, porque as axendas políticas están sempre cheas de cousas. Moita sorte nesta andadura, neste camiño que queda ata o 27. Moitísimas gracias. Grazas.